escolleron cunha fago a materia do seu soño o ámbar nobre dun oficio que a morte non podería devorar. Foron erguendo a súa obra como quen ergue un bastión contra o silencio branco dos días. Cuidaron daqueles corpos que contiñan a música das xeracións, termaron da súa carne esgotada, curaron as súas feridas fondas e esquecidas. Debemos xa eles o milagre destes órganos. Debemos a eles o a eses artesáns que non capitularon, os organeiros que salvaron toda esta memoria, a esas mans de outrora que sentiron a lenda a súa dor e a súa finitude. Unha verba da que non sabemos ben o seu significado, organeiro, fai referencia a un oficio antigo, complexo e laborioso, metade arte, metade ciencia, a do deseño e construción dos órganos de tubos. A visión destes impresionantes instrumentos fai que ás veces esquezamos que foron construídos por persoas. Canto máis sabemos e podemos achegarnos a eles, e aínda máis se podemos ollar no seu interior, mellor comprendemos a complexidade que tiña e que ten a súa fabricación. Centos, miles de pezas cuidadosamente feitas e ensambladas para lograr que o vento se transforme en son. Que é o que fai un organeiro ou organeira? que fabricou os nosos órganos? Houve organeiros galegos? Un um organeiro é, é, é a pessoa que constrói um órgão, não é um aquele que toca, como se confunde muitas vezes. É o organeiro é aquele que constrói, ou seja, é que vai ao local, uh, quando é pedido, constrói, no fundo é construir um órgão, ou, ou então restaura o órgão. Não é? Hoje em dia restaura-se mais do que se constrói. Mas o órgão é isso, é aquele que constrói o órgão, ou restaura o órgão. Vai se descobrindo por publicacións de diferentes autores que se houve, lo menos en dous ou três especiais a, no século XVI e, e logo no século XVIII destacados construtores de órganos en Galicia que fixeron traballos non só, algúns deles non só aquí, sino tamén eh, fora de Galicia, construíron órganos para fora de Galicia, para Asturias, para Portugal. A construción dun órgano foi é unha tarefa complexa, como o propio instrumento. Fai agromar técnicas e saberes diversos desde o propio deseño inicial do instrumento, da estrutura que o soporta e a caixa que o alberga, ata a fabricación dos foles, mecanismos do teclado e registros, e de todos os tubos de metal e madeira. Desde sempre, o mestre organeiro xuntaba na súa persoa varios saberes. Xeometría, coñecemento dos metais e as madeiras, deseño, construcción e manexo das ferramentas específicas do seu longo oficio. Nas preciosas pranchas da enciclopedia quedaron recollidos con gran detalle estes coñecementos como testemunha da súa complexidade. Tamén na arte do constructor de órganos, do frade vieito francés, Don Bedós. Organería, Tem tem várias profissões, tem. que saber carpintaria, tem que ser serralheiro, tem que ser de vez arquitetozinhador, tem que ser soldador, que é a parte da serralharia. A organaria alberga várias profissões ao mesmo tempo. La formación de los organeros históricamente ha sido de carácter gremial, en los propios talleres los aprendices eh, se convertían después en oficiales y en algunos casos llegaban al grado de de maestro. Em eh, Y era un, un oficio de gran prestigio. Eh, eran gente que viajaban, incluso los grandes organeros recorrían eh, Europa entera y, y muchos de ellos eh, también viajaron incluso a América llevando una, una escuela eh, propia. Eh, hoy día la formación sigue siendo similar. Eh, en, por desgracia no hay una escuela, no hay un sistema reglado de formación en organería. Y esto, por un lado, dificulta el acceso a jóvenes que desconocen el oficio, no, no tienen posibilidad de conocer ni siquiera que este oficio existe. Es un oficio, por otro lado, que requiere una larga formación, eh, requiere eh, multitud de disciplinas y, y sobre todo un conocimiento técnico, histórico y artístico también notable, en facetas técnicas, eh, facetas musicales, con lo cual es... Un, arte complejo, pero por outro lado mi percepción personal es que é enormemente satisfactoria. No arquivo histórico da Universidade de Santiago de Compostela, onde nos atopamos, como en outros arquivos por toda Galicia, atopamos un montón de información e documentación sobre os órganos, organistas e organeiros do pasado e tamén a veces información sobre órganos que existen aínda hoxe en día. Este é un documento especialmente bonito e interesante porque é un contrato de aprendizaxe entre un organeiro, eh, o seu aprendiz, é un contrato entre Pedro Vélez e Gregorio de Chorén, que pon aquí que é natural da terra de Abeancos, para que aprenda o oficio de organeiro na casa de Pedro Vélez. O pai eh, se compromete a pagar a Pedro Vélez unha certa cantidade para que durante seis anos o fillo este con Pedro Vélez aprendendo todos os detalles do seu oficio. Pon mesmo que ao cabo dos seis anos, eh, o organista da Catedral de Santiago ten que examinar a ver se o rapaz é eh, competente e domina a construcción dos órganos, e se non, Pedro Vélez terálle que devolver os cartos ao pai. Tanto hoxe en día como no pasado, O primeiro paso que tiña que dar o organeiro era recoñecer o espazo onde había de soar o órgano. Non hai dous instrumentos iguais, porque tampouco hai dous templos iguais. Na tarefa de construción do instrumento, o organeiro tamén tiña que dar o deseño da caixa que alberga o órgano. A partir de aí, como aínda se fai hoxendía, comezaba a construción do instrumento no seu obradoiro. Foles, mecanismos de transmisión dos registros e do teclado. E os propios tubos, que mesmo nos órganos máis cativos superan os varios centenares, todos e cada un deles feitos de xeito individual a, a man. A construção do órgão. Primeiro é, é construir unha equipa, que é juntar o organeiro, que vai construir, O organólogo, musicólogo e organista, não é, um arquiteto. E depois é tudo ele. É, é primeiro ver o espaço, ver, ver a acústica do espaço, de uma igreja, normalmente, onde mais o, digamos, que é o habitat normal de, de um órgão. Tudo esse processo de construção de, do, do órgão, quer é da caixa, quer é dos chumeiros, quer é dos tubos. A primeira fase será montada no ateliê, na empresa, para ser testado todo o mecanismo, toda a sonoridade de fazer uma pré-intonação na, na empresa, então sim segue para o trabalho para a igreja, ser montado na igreja num espaço já destinado e então aí fazer a harmonização e a montagem e a afinação final. A relevância do ofício do organeiro é tal que as dez primeiras lâminas, ou seja, a, a proporção mais importante de lâminas da parte dedicada à luteria, à construção de instrumentos na enciclopédia francesa. Eh, están dedicadas á organería, son dez láminas maravillosas, onde podemos ver desde os mecanismos interiores do órgano, as súas partes internas, eh eh incluso nos fala sobre a construción dos tubos, os teclados, Probablemente quedaron un pouco satisfeitos a pesar da prolixidade que non está nada mal destas láminas quedaron un pouco satisfeitos lideró de D'Alembert, eh encargáronlle a Don 2 un famoso fraile Vieito francés, constructor de órganos, que fixera un volumen específico que é o famoso tratado de B2, que é unha obra, unha obra culmen casi da, da, da bibliografía sobre a construcción destes instrumentos con unhas láminas simplemente soberbias. Coincidindo cos importantes cambios que se producían na estética do instrumento, en paralelo ao que sucedía na península, Os órganos galegos serán anovados e substituídos en varias ocasións. Unha primeira vaga de transformacións sucederá ao longo do século XVI. En ela os organeiros galegos terán un papel protagonista. Dous constructores naturais de Vigo, Pedro Vélez e Pedro Martínez de Montenegro, probablemente mestre discípulo, traballarán arreo na nosa terra. O primeiro deles, que debeu de morrer cara ao ano 1560, construirá órganos para case todos os mosteiros de Santiago. Dos segundos sabemos que entre 1558 e 1594 construiu alo menos 14 órganos novos en diversos lugares de Galicia, ademais de intervir e amañar moitos outros. Ao longo do século XVI temos dous organeiros, Pedro Vélez e Pedro Martínez de Montenegro, que actúan en, prácticamente en toda Galicia. O primeiro deles, que actúa sobre a, de, a primeira metade máis ben do século, eh, temos constancia de obras súas, pois, pues, sobre todo en Compostela, non? onde había moitos mosteiros, a catedral, etc. etc. Ten obra súa en San Domingos de Bonaval ou en San Pallo de Antaltares para as monsas fará un órgano novo. O segundo, que probablemente fose discípulo, porque os dous na documentación aparecen como... Eh, eh, naturais de Vigo. Eh, o segundo, xa, pois, pues, temos obra pues, prácticamente por, documentada por toda Galicia, mesmo en Betanzos, en Ourense, en Santiago, por suposto, construí un órgano para a Colesia Tadosar. Son, digamos, dous organeiros galegos con moi documentados hoxendía. Este documento que temos diante, por exemplo, é moi interesante, un dos contratos máis antigos que temos para construir un órgano no en encabezado do, do contrato pon concierto de los órganos, pon en plural, pero en realidad é para fabricar un. Está feito para construir un órgano no un convento de San Pablo de Antaltares, aquí en Santiago, e un contrato entre as monxas, representadas pola súa abadesa, e o organeiro que é Pedro Vélez, que na altura era veciño de Vigo, como pon neste mesmo contrato, ainda que logo viviría a maior parte do tempo traballando en Santiago. Dionisio Memo era un noble veneciano, organista, eh, discípulo de Paul Hofheimer, que era un dos principais organistas europeos de fins do século XV e comezos do XVI, que chegou a ser organista de Enrique VIII e que logo rematará a súa vida, como vemos polo seu testamento que conservamos, en Santiago de Compostela. Aquí traballará durante cerca de 20 anos como organista na catedral e ademais tamén construirá unhos órganos para a propia catedral. Temos aquí outro documento que non é unha exageración decir que é absolutamente excepcional é un contrato para un órgano, pero con conserva algo único ou casi único, hai moi poucas en toda a península eh documentos, contratos como este que conserven o que chamaban a media traza, que non é máis que o debuxo da fachada do instrumento, facíase o debuxo enteiro, e cortábase pola metade, unha metade quedaba en mans do organeiro e a outra metade quedaba en mans pois do daquela persoa, daquela institución para cal se facía o instrumento para comprobar Un e outro que todo se correspondía ao que se pactara ou que se contratara. Este é un órgano feito para San Martiño Pinario en 1685 por Alonso Menéndez de Forcines, que era un organeiro de orixen asturiano. Pero sen dúbida, será o século XVIII o de maior esplendor da organería galega. Os organeiros non só construirán e reformarán boa parte dos instrumentos da súa terra, senón que levarán tamén a súa arte fora das nosas fronteiras, influindo moi especialmente na organería portuguesa. Un dos exemplos máis salientables son os órganos xemelgos da Catedral de Braga, debidos ao franciscano galego Frei Simón de Fontanes. O século XVIII vai ser un momento de gran esplendor da organería en Galicia. Vai haber en Compostela traballando simultaneamente varios talleres de construtores de órganos que non só fornecerán de instrumentos a Compostela, senón tamén a todo o resto de Galicia e mesmo algúns eh, construirán para fóra. Coa chegada de Manuel de la Viña a construir os órganos xemelgos da catedral de Santiago, que viña de Salamanca, inda que probablemente fose origen do norte de España, Eh, checan tamén Eugenio González, o seu oficial. Este Eugenio González vai a quedar como organeiro na catedral, van a quedar tamén como organeiros os seus fillos, eh, Manuel e Melchor, e incluso o seu neto, José Benito. Eh, vai a ser unha saga de organeiros que van a traballar en Compostela hasta ben entrado o século XIX. Non acaban os organeiros cos González Maldonado, coa saga que inicia Eugenio. Eh, Outro organeiro, Alberto de la Peña, vai a ter gran importancia en, en Compostela. Ademais deste organeiro conservamos o, instrumentos importantes en Galicia, os instrumentos semelgos de Lourenzá o magnífico órgano de Sampaio Dante Altares. E unha terceira casa organeira, que saibamos porque non me extrañaría que aparecese outra máis, é a de Os Fontanes. Eh, Frei Simón de Fontanes, organeiro franciscano de Compostela, que Em Galícia já não nos queda obra sua, ainda que fiz os órgãos da Catedral de Ourense, que levará a Escola Organeira Galega a Portugal. Em relação a Portugal, a expansão de organeiros galegos a Portugal é um facto crucial no desenvolvimento da própria organaria portuguesa, porque são os organeiros galegos que levam a vanguarda do órgão ibérico, isto é, das inovações técnicas surgidas no seio da Escola varia, que também irradia a Galiza e que é irradiada a Portugal, por conseguinte. E transforma de forma decisiva a organaria portuguesa. As minhas costas está um dos órganos un toco xe algu que están fronte, máis importantes da organería galega. Son os órganos construídos aquí na catedral de Braga por Frei Simón de Fontanes entre 1736 e 1739. Son dous dos instrumentos máis importantes de toda a Europa. Desgraciadamente do franciscano Frei Simón de Fontanes, que era natural de Pontevedra, en Galicia non temos órganos. Fixeron os órganos estupendos para a Catedral de Lourense, que desapareceram ainda ao começos do século XX. Daquela que se queremos admirar a obra deste galego, temos que vir aqui à Catedral de Braga. E há um organeiro galego, bastante desconhecido em Galícia, é Simão Fernandes Coutinho, que se estabeleceu no Porto, na Rua de Entre Paredes e ficou conhecido como o organeiro de Entre Paredes, de cuja obra subsiste um instrumento no Brasil. foi um instrumento construído no Porto em 1785 enviado à capitania das Minas Gerais no século XVIII e instalado em 1788 na matriz da atual cidade de Tiradentes, um instrumento que foi restaurado por Gerhard Grenzen na Espanha e se encontra em ótimas condições de uso e é um instrumento que também testemunha, é, digamos, esta difusão da tradição organeira galega a Portugal e de Portugal, América Portuguesa, ao Brasil. O organeiro Pedro Méndez, natural de Santiago de Meilán, ali unha parroquia ao Calón de Lugo, é un dos organeiros máis importantes de galegos de fins do século XVIII ou principios da XIX. Temos a sorte de conservar del este órgano que está aquí na Régua, o antigo convento dominico de Monforte de Lemos, que se conserva en prácticamente a súa integridade, ainda que, evidentemente, precisa unha restauración. No século XIX, a crise económica derivada das guerras napoleónicas e máis tarde as desamortizacións suporán un serio golpe para a música e os órganos. En Galicia, o canto do cisne da organería estará representado pola importante figura de Mariano Tafal. Mariano Tafal chega a Compostela en 1854, e vai a formar parte da capela musical da catedral como músico instrumentista eh vanlle eh, a dar o posto de eh, instrumentista de fagot nos nosa catro, é dicir, vai a formar parte do conxunto de, que acompaña as procesións. Un posto importante, o fagote, é un dos instrumentos básicos nunha capela musical, pero tamén como organeiro. Mariano Tafal, como organeiro da Catedral de Santiago de Compostela, rapidamente colle un nome, un nome propio na organería galega. Eh, ainda que el non é galego, eh, vai a tomar as súas raíces en Compostela, e o seu traballo se vai a trasladar ás outras catedrales. Nestes momentos, os primeiros anos de Mariano en Compostela recibe eh, encargos de tres catedrais galegas, Lugo, Ourense e Mondoñedo. Polo demais, en Galicia existen pequenos órganos, en San Nicolás, en Coruña, en Vila García de Arousa, que desapareceron, eh, eh, órgano anexo aquí en San Martiño Pinario, é dicir, sí existe en eh, documentación e eh, órganos que chegaron de Tafal á actualidade. El Tratado de Mariano Tafal de Construcción de Órganos é un documento absolutamente único. Eh, realmente en España nadie hizo antes una, un intento De publicar un compendio del arte de organería a lo que en Francia sí había pasado con la obra de 2 b de Celes, y aunque evidentemente la obra de Tafal no se le puede comparar en, ni en dimensión, ni quizá en profundidad, ni en el acabado propiamente del, del impreso, eh, para el órgano Galicia y el órgano español en general, pues es, un, es un documento absolutamente esencial. Es importantísima la publicación entre 1874 y 1879 eh, de un manual. Eh, él titula. a este manual como arte completo del constructor de órganos, o sea, guía manual del organero, un compendio de todo o traballo no seu taller. Está configurado como apuntes. En realidad son apuntamentos que el vai recollendo eh, donde recolle todas as medidas, todas as aleacións que ten que facer polas tubos, todos os planos. Xa, máis interesante del tratado de Tafal é que precisamente se publica en un momento En el que la organería tradicional está cambiando. Es decir, a partir de 1850, podemos poner esa fecha como, como momento límite, la organería hispana detiene su proceso evolutivo y, y Tafal capta este momento, de forma que en su libro no solamente hay una explicación de la forma de construir órganos tradicionalmente en España, cosa que es realmente esencial para el conocimiento que tenemos de la organería en este país, sino que al mismo tiempo es sensible a ese cambio de estética. e mostra a confrontación entre ambas tendencias, ¿no? Es un momento muy particular y Tafal lo recoge perfectamente. Tafal foi eh sin dúbida o último dos grandes organeiros galegos. A morte de Tafal eh, penso que a organería na nosa comunidade non desaparece non non temos eh, eh talleres eh que teñan a súa sede na nosa comunidade. Eh ese evidentemente é un unha gran eh perda para a conservación dos nosos órganos. Bueno, hai que ter en conta que cada vez que organizamos un concerto de órgano en Galicia, aquí non disponemos de persoal cualificado para labores tan nimias como afinar a trompetería dun instrumento ou poñer a punto ese instrumento para que se xa tocado en concerto. Hai que chamar a xente de fora, o que supón un incremento notable do custe dos concertos. Temos que pensar que se si temos que afinar un órgano, temos que chamar unha empresa que vende a fora. Eh, se si temos que arranxar catro tubos, temos que chamar a alguén que veña da fora. Temos moitísimo do noso propio patrimonio deteriorado, Eh, temos eh, moitísimo do noso patrimonio que sufriu intervencións eh, totalmente inadecuadas. Así como hai conservadores de patrimonio escultórico ou pictórico, eh, pois necesitamos eh, centros de conservación da memoria sonora. Eh, hai un arquivo sonoro no Consello da Cultura Galega, sí, Ben, hai un arquivo sonoro o mellor na Diputación donde se gardan uns discos, pero que pasa co grande patrimonio sonoro musical de instrumentos de recuperación desa memoria? Non hai. Como vimos, a arte da construcción dos órganos en Galicia ten unha historia de máis de cinco séculos crises económicas, problemas sociopolíticos e mudanzas nos usos e costumes religiosos fixeron que pouco a pouco fose desaparecendo. Hai futuro para este antigo oficio en Galicia.